Vitoria sufrida do Rotogal ante o Extremadura Grupo Laura Otero. Os boirenses remontaron un 0-2 para sumar unha importante vitoria ante a súa afección. O Boiro voleibol volveu a Cachada e o Fixo dando unha clase magistral de remontadas. O Extremadura Grupo Laura Otero visitou a pista boirense e puxo contra as cordas aos Adrián Alves que lle deron a volta a un encontro que os extremeños dominaron nos primeiros 2 sets para deixar a vitoria na casa por un traballado 3-2 coa baixa de última hora de Renato Méndez, Alves cambiou o sete inicial que amosou un bon nivel sobre o parque. Estiveron por diante durante a grande parte do xogo, pero ao final o empuxe e acerto do rival, sumado a figura de tarta, cambiaron as tornas e o desenlace do primeiro período que xa notaron os visitantes por 23 a 25. O segundo set comezou como primeiro, con control e dominio branco. Sen embargo, as tordas volveron a torcerse e chegaron os erros, situación a que o Extremadura sacou máis proveito. Un bloqueo de Sebastián Giraldo puxo o 24-23 para o Boiro, pero o rival igualou de novo o marcador e dous erros en ataque pecharon o xogo en favor dos visitantes co 24-26. a 26. Alves moveu o banco e entraron a pista Ismael Martínez e Pablo Nieto que revolucionaron o choque. Os puntos non deixaron de sumarse no terceiro acto, que era a Carou Cruz para o Boiro que buscaba alongar o partido para darlle a volta, e o conseguiu. O intercambio de golpes levou o marcador por riba dos 30 puntos e un potente remate de que lle pechou o período co 33 a 31 para os locais o Estremadura xeito polo encontro no cuarto set, colleron vantaxes de ata seis puntos, pero os Boirenses non deixaron de loitar, Martínez Nieto volveron a unirse para darlle a volta ao marcador, traballo no que tamén tiveron moito que ver Mariño e Barro. A afección local estalou logo en celebracións cando Rotogal puxo o 26 a 23 no marcador para empatar o choque. En o no sete de desempate, Héctor Barrori xiuse como puntar na defensa con tres importantes bloqueos e o resto de xogadores sumaron en ataques para adiantarse no luminoso e poñero definitivo 15 a 11 co que confirmaron a súa remontada. 3 a 2 final, unha nova vitoria que suma boiro voleibol que pecha a 13ª xornada no oitavo lugar.